alcalde, señoras concelleiras, señores concelleiros, autoridades, señoras e señores, bos días a todos. Despois de pasar todo un ano, encetamos no día de hoxe as festas máis senlleiras de Ponteareas, o Corpus Christi 2006. Estoulles convencida de que os momentos de ledicia hai que anuncialos e darlles pulo, darlles moita sona. Por elo, a tan só unha semana do día grande do Corpus, seña de identidade de todo o pobo e espello de tradicións que van pasando de avós a netos, hoxe domingo 11 de xuño recibimos neste Salón Rexio da Casa do Concello o Pregoeiro 2006. Temos tan só 7 días por diante para adobiar as rúas da vila, que van vestir nun novo milagre de traballo conxunto de horas e horas as súas mellores galas de debuxos incribles que, como sempre, arrecenderán a flores e que pintarán de mil cores o asfalto e a inmortal pedra. O pasado ano, a Festa do Corpus de Ponteareas foi presentada con toda a honra no Palacete Mendoza de Pontevedra, sede da Xerencia do Padroado de Turismo Rías Baixas, onde luceu en toda a súa sinxela beleza unha alfombra pontearea e a testemunha dos tapices florais en grandes fotos murais. Desta vez, o Concello presentou a grande Festa do Corpus apoiando a presentación cun audiovisual feito polo Canal Tea Televisión para espallala por algunhas poboacións do veciño Portugal e a grande cidade do sur galego onde permaneceu nas instalacións do Marco no corazón cultural de Vigo. Unha iniciativa que abrangue preto dun millón de persoas, potenciais visitantes do noso Corpus, para o que tentamos tamén de acadar o nomeamento de festa de interese turístico internacional. Ali estaba o alcalde da vila, que hoxe tamén preside este acto da lectura do pregón que nos reúne neste Salón Rexio da Casa do Concello, no mencer do Corpus 2006. Con todos vostedes, pois, don Salvador González Solla, alcalde de Ponteareas. Amigo José Teixeira, compañeiros de Corporación Municipal, ben queridos alfombreiros, amigas e amigos. Antes de nada, permítame que Rosa Tebar, que é a presentadora, hoxe tuvo un problema, un percance ahora a última hora, o seu marido acaba de ser levado a unha ambulancia, pero ela, como gran profesional, está aquí apoiando este pregón e esta lectura. Gracias, Rosa. Ben, Ponteareas vive xa, dende hai varias semanas, unha experiencia que anualmente transforma a vida da nosa vila, que muda a normalidade das nosas existencias e nos vencella a todos na empresa común, ilusionante como poucas, de preparar os alfombrados florais que as boas xentes de Ponteareas confeccionamos para celebrar a festividade do Corpus Christi e honrar o paso da procesión do Santísimo Corpo de Deus polas rúas e prazas da nosa vila. Unha tradición que nos identifica, na que todos os pontareáns nos sentimos representados, un costume que se dilata no tempo e que conforma na actualidade unha das manifestacións máis sinaladas do patrimonio cultural de Galicia. O próximo ano 2007 cumpriránse 150 anos da primeira mención documental que conservamos referida á confección das nosas alfombras. Velaí un importante compromiso que este Concello de Ponteareas asume con ledicia para conmemorar, como é de xusticia, esta efeméride que nunha nova oportunidade testemunhará a importancia e trascendencia da tradición alfombreira da vila de Ponteareas. Pero hoxe estamos aquí reunidos para escoitar o pregón que anualmente convoca a veciños e veciñas de Ponteareas, as xentes do condado e a todos cantos nos escoitan para a celebración da nosa gran festa, a Festa do Corpus. Nesta oportunidade, cábenos a honra que teña aceptado esta encomenda o noso ben querido veciño e amigo José Teixeira Alonso.
Quen en Pontareas non ten escoitado falar das súas fazañas deportivas? Quen non ten cruzado en algunha oportunidade con este deportista vocacional que tantos éxitos ten aportado ao palmarés do deporte pontareán? Gañador en diversas competicións internacionais, medalla de bronce nos Xogos Mediterráneos, campeón de España e de Galicia en diversas oportunidades, membro daquel lexendario equipo da Sociedade Deportiva Xuvenil de Pontareas, que no ano 1953 proclamouse campeón de España por equipos, no que participaban, a máis de José, o seu irmán Antonio, fallecido, para o cual eu pediría un gran aplauso xa aquí. Enrique Fleitas e Horacio Rivero. Numerosos foron os trofeos, as distincións e as medallas que acreditan a calidade deportiva de José Teixeira, que na década dos anos 50 colocou a nosa vila de Pontareas nun lugar de privilexio no palmarés atlético español e galego. Pero un éxito deportivo deste nivel, e sobre todo naqueles anos, é froito do esforzo, do sacrificio, da capacidade de traballo e da ilusión dunha personalidade excepcional como é a de José Teixeira Alonso. Non existían daquela os amplos equipos de apoio, de asesoramento, de tecnificación que hoxe acompañan na actualidade aos nosos deportistas. Tantas veces foi o propio José Teixeira, nado nunha humilde familia, quen tivo con gran esforzo que pagarse do seu peto os gastos dos seus desplazamentos e estadías para competir. Naqueles anos, todo xiraba en torno á capacidade do deportista, ao seu bon que facer, ao seu traballo, permítanseme a expresión artesanal, como nos son os nosos alfombreiros. Aí está o segredo do seu éxito e o noso prestixio como nosa vila do Corpus. O amigo Teixeira integra ese abano de grandes deportistas que ten nado en Pontareas. Os xa mencionados Enrique Freitas, Antonio Teixeira e Horacio Rivero, xunto aos sempre lembrados irmáns Rodríguez Barros, quen con Álvaro Pino e Suso Carballido e tantos outros teñen dado a Pontareas días de éxito e satisfacción. Semellante éxito e satisfacción nos cabe a xentes de Pontareas por acoller na nosa vila unha capacidade de esforzo tal, un xenio artístico que fai posible que cada ano se renove, con nova vitalidade e ilusión, a nosa festa grande, a festa do Corpus Christi, coa súa requintada expresión dos alfombrados florais que o vindeiro domingo transformarán a nosa vila. Ornarán de xeito sin paragón as nosas prazas e rúas e encherán o espírito das xentes de Pontareas dunha especial satisfacción por cumprir un ano máis coa chamada dunha tradición que pola súa efemera entrecondición logra transformarnos a todos, igual que aos nosos visitantes, que ao contemplar este prodixio de sabiduría dos pontareáns síntense atraídos por tanta e tan desbordante beleza. Hoxe, meus queridos amigos, con este acto cumprimos tamén unha débeda que as xentes de Pontareas, os veciños e veciñas deste municipio, os seus veciños de Arcos e de outras parroquias, tiñamos cara a José Teixeira Alonso, pois coa súa designación como pregoeiro do Corpus rendímoslle unha homenaxe ata agora non realizada. Gracias, José, por ter aceptado este convite do Concello de Pontareas e gracias, sobre todo, pola túa traxectoria deportiva e polo teu agarimo cara a Pontareas e as súas xentes. Pero tamén é obrigado hoxe expresar nunha nova ocasión, e nunca serán bastantes, o noso recoñecemento agradecido a todos os pontareáns, de todo xénero e condición, que ao longo destes días traballan arreo para acadar ese milagre anual que son as alfombras de flores. Vós, queridos alfombreiros, custodiades o cerne da nosa identidade. Mantedes acesa esa ilusionante capacidade que ten Pontareas e as súas xentes e que garanten o progreso e desenvolvemento desta nosa terra. Gracias a todos vostedes
pola presencia neste acto e felices festas. E o noso grande agradecimento e recoñecemento a José Teixeiras e felicidades a toda a súa familia. Viva o Corpus de Ponteareas, viva Ponteareas e moitas gracias a todos vostedes. Pois xa escoitaron todos vostedes o noso alcalde que presentou o noso flamante pregoiro deste ano. Tricampeón de España de 3.000 metros obstáculos na década dos anos 50, José Teixeira é o pregoiro do Corpus Christi 2006. José Teixeira Alonso, nado en Ponteareas, proclamábase campeón de España de 3.000 metros obstáculos no ano de 1951, establecendo unha nova marca nacional. Nese mesmo ano, Teixeira proclamábase campeón de España de clubes de cross nas filas da Sociedade Deportiva Juvenil de Ponteareas. Voltaría a ser campeón de España en 1953 e 1955, a máis de proclamarse campeón da proba de 3.000 metros obstáculos do triangular París-Barcelona-Stuttgart, reforzando o equipo de Cataluña. Récord de España, con 9 minutos 10 segundos, e segundo atleta do mundo en 3.000 metros obstáculos. Medalla de bronce nos Xogos do Mediterráneo, celebrados en Barcelona en 1955, para o que de primeiro tivo que se proclamar campeón galego e de seguido campeón de España. José Teixeira vai ser quen de ler o pregón do Corpus Christi 2006 para todos vostedes que neste acto representan a todo o pobo de Ponteareas. Deixolles, pois, co pregoiro don José Teixeira. Pregón do Corpus Christi de Ponteareas 2006. Estimado alcalde, señoras, señores conselleiros e Corporación Municipal, amigos todos, señoras e señores, poucas cousas poden chegar ao fondo do corazón dun home que como quen lles fala, anda xa curtido en anos e en experiencias, pero asegurolles que, dende que recibín a encomenda de realizar este pregón de Corpus Christi, as emocións golpéanse a raudales. Poucas cousas resultan, pois, máis gratificantes que recibir este recoñecemento dos teus veciños, dos mesmos que saben dos teus éxitos, pero tamén dos teus fracasos. Das virtudes sé é que hai e dos defectos que certamente abundan. Eu síntome especialmente halagado por ese acto, polas cariñosas palabras da presentadora e do señor alcalde. Pero non estou aquí nesta tribuna para falar de José Teixeira, senón para convidar a todos os meus queridos veciños, a todos os visitantes, a todos os que nos escoiten ás festas do Corpus Christi, que chaman á porta da súa cita anual. Lémbrome daqueles anos da infancia, nos anos da posguerra e da fame, como xa daquela a festa do Corpus que tiña unha dimensión moito máis reducida de transcendencia local. Xa nos involucrábamos todos, a todos nos atraía e abranguía. Daquela sí que se traballaba e recollía do material por montes e veigas encamiñadas de varios kilómetros. O deseño das alfombras do material de veigas encamiñadas de varios kilómetros. O deseño das alfombras, todo manual, sen plantillas, sen ordenador, senón con un compás e unha tiza
sobre os adoquíns que entorpecían de xeito terrible o labor. O Corpus ten o encanto, ou o mellor diríamos o engado ou feitizo que a todos os pontereanos nos atrae, de ser unha labor colectivo ao que todos somos convocados, xuntándonos por enriba das nosas diferencias, dos nosos criterios, dos desacordos e de unha labor colectivo onde todos son importantes, onde todos son necesarios. Necesarios é a quen cede o seu portal, o seu local, o seu baixo, para que ali se poida desfollar para guardar o fresquiño o material. Necesarios son todas as mulleres que día tras día, a tardiña, faga frío ou, máis ben, abafan de calor, xúntanse para preparar o material desfollando mirto, mimosa, carriza, hortensia, durante horas e máis horas. Necesario quen aporta material, que percorre quilómetros e quilómetros para acadar árnica, para atopar aquelas plantas de mirto que se precisan, conducindo, recollendo e gastando. Necesario os que nun derroche de imaginación idean o deseño da alfombra buscando en revistas, en apuntes e en lembranzas, para preparar os dibuxos, as imaxes que logo se plasmarán sobre a rúa. Necesarios son os que preparan a plantilla e aportan e logo ao serán da véspera marcan a rúa. Necesarios, mellor dito, imprescindibles, os rapaciños que con unha ilusión sen parangón traballan arreo no perfilado a que garanten a continuidade da nosa festa. Eles son a nosa máis grande ledicia. Necesarios os que na noite de Corpus súmanse a este traballo común, os que reforman a patria, os que retornan a patria chica e os que, enmeigados pola maxia do noso Corpus, ano tras ano renovan a súa cita nas alfombras de Corpus. Necesario os que, cheos de agarimo, convidan a cafés, refrescos ou mellor, aínda a un quente chocolate, aos alfombreiros que recuperan así as forzas no seu esforzo e fatiga. Necesarias a xente do Concello que aportan material, iluminación e axuda para a confección dos nosos alfombrados. Todos somos necesarios e o maior mérito e atractivo do Corpus de Ponteareas, todos traballando e esforzándose como unha competición atlética, nunha carreira de relevos, cada quen facendo o seu traballo con sentidiño, con dedicación e con ilusionante tesón. Pero no Corpus Christi de Ponteareas, este traballo inmenso non é para acadar un premio ou unha recompensa. Aquí non hai ouro, prata ou bronce, non hai podium ou premio. O traballo ben feito é o premio ao que o noso Señor, ao seu paso, poida ser honrado por ese derroche de beleza que son as súas alfombras. Queridos veciños, todos somos precisos nesta festa, todos somos convocados. Acollamos esta chamada con xenerosidade para traballar con devoción e con ilusión nas nosas alfombras, donde o convencemento de que así fortalecemos a nosa querida vila. Empurramos todos cara ao seu progreso. Reitero a miña gratitud á Corporación Municipal de Ponteareas pola deferencia de terme honrado con este nomeamento de pregoeiro do Corpus. Agradezco o cariño de todos cantos vostedes achegando nesta mañá a este acto e, sobre todo, a todos os ponteareáns quero vos dicir felices festas. Gracias.
Pois don José Teixeira xa forma parte da historia do Corpus a partires de hoxe, que foi o seu pregoiro. Así que agora, para que lle quede un pequeno recordo, unha pequena lembranza, o alcalde de Ponteareas vai facer a entrega pois precisamente deso, dun recordiño para que vostede o guarde con todo cariño. E quereríamos aparte deste pequeno agasallo, a Casa do Concello tamén vai formar parte do fogar e da casa do señor Teixeira, de toda da súa familia, porque a teñen todos vostedes feita en bronce como lembranza dun acto tan importante e senlleiro como o de hoxe. O alcalde fai entrega tamén do libro, dun libro que eu lles recomendo a todos, que polo menos miren os santos, como decía a miña avoa, porque é unha lembranza de Ponteareas moi ben feita, de verdade, para don Xosé Teixeira tamén. E agora pregaríalle a dona de don José Teixeira, a señora de Teixeira, que subise, por favor, porque o alcalde e todos os ponteareas queremos facerlle entrega dun ramo de flores. Somente me queda desexarlles un corpus moi feliz, os alfombreiros e a todo o mundo. Xa sei que vai ser moito traballo a fin de semana que ven, pero despois paga pena. Gracias e bos días.
Let there be light.
Existe el Padre del cielo, el fruto de tu redención. Tú que vives y reinas por los siglos de los siglos. Amén.
pobre inocencia de la gente. Puede más que unos cuantos, que esos cuantos no lo olviden fácilmente. Solo le pido a Dios que el futuro no me sea indiferente. Desahuciado está el que tiene que marchar a vivir una cultura diferente. Todos, solo le pido a Dios que la guerra no me sea indiferente. Es un monstruo grande y pisa fuerte toda la pobre inocencia de la gente. Es un monstruo grande y pisa fuerte toda la pobre inocencia de la gente.
Señoras e señores, para Ponteareas hoxe ven sendo unha xornada do máis especial e tamén do máis enlleiro, aínda que é unha xornada da casa. Hoxe xogamos na casa. É unha festa nosa, moi íntima, case que familiar, na que se tenta de recoñecer o labor calado de moitos veciños anónimos que foron quen de traballar moitísimas horas en acougo a prol do Corpus. Así que celebramos xuntos hoxe unha pequena festa local que nos permite, a máis dun descanso merecido, de seguro un xantar familiar, unha sobremesa acougada, sen presas, e nos serán, como agora, xuntármonos nesta homenaxe aos alfombreiros. Homes, mulleres, nenos, todos traballaron arreo a prol de Ponteareas unha nolga loite nas súas vidas, pero unha noite máis, non a única, enchendo preto de 5.000 metros cadrados de tapices florais nas rúas polas que despois, o día seguinte, pola mañá, a mediodía, pasou o Santísimo en procesión baixo unha choiva de rosas. Como dicía denantes, hoxe ven sendo unha data moi familiar, na que de seguro están na lembranza de todos aqueles ponteareáns, na lembranza de todos, aqueles outros ponteareás que están na diáspora lonxe que non poideron estar aquí, que tamén de seguro, nuns días como estos, están a lembrar a súa terra cunha bagua de morriña e de saudade. Un ano máis, xuntámonos aquí no Auditorio Reveriano Soutullo, despois de que o Pleno da Corporación Municipal de Ponteareas en sesión extraordinaria aprobase por unanimidade, recollendo a proposta das Rúas Alfombreiras, a concesión neste ano das medallas de prata do Corpus Christi de Ponteareas que de seguido van ser entregadas. Polo tanto, esta é a acta que lles leo a continuación. Dona Pilar Fernández Alonso, secretaria do Concello de Ponteareas, certifica que a Corporación Municipal en sesión extraordinaria o 15 de xuño de 2006 acordou por unanimidade dos señores asistentes e as señoras asistentes, conceder as medallas de prata do 2006 aos alfombreiros que se indican: don Pedro Eustaquio Pérez García, Gloria Ubeira Puente, María Socorro Pastrana, María Iglesias Costa, Dolores Troncoso Trigo, Francisco Javier Represas Bargiela, Lourdes Pérez Méndez, Antonia Aguado Figueiras, María Elizabeth Valente dos Santos, Alejandro Gavino Estevez Porto, Rosa Sánchez Villar, María Martínez Vaqueiro, a título póstumo, María Paz Alfaro Troncoso e Rosa González Martínez. Para que conste e surta efectos, expídese, asínase a presente orde co visto e prace do señor alcalde de Ponteareas a 15 de xuño de 2006 e queda asinada. Así que de seguido, se lles parece, imos a pasar a entrega aos medallistas galardoados e a vai facer, en nome de todos, o alcalde de Ponteareas, don Salvador González Solla. Pola alfombra da Orotava, don Pedro Eustaquio Pérez García recolle no seu nome un alfombreiro da vila de Ponteareas. Pola praza de Bugallal, dona Gloria Ubeira Puente. Pola Rúa de Oriente, dona María Socorro Pastrana. Pola Praza Maior, primeiro tramo, dona María Iglesias Costa.
Pola Praza Maior, dona Dolores Troncoso Trigo. Polo cruceiro de San Gregorio, don Francisco Javier Represas Bargiela. Rúa dos Ferreiros, primeiro tramo, dona Lourdes Pérez Méndez. Rúa dos Ferreiros, segundo tramo, don Antonio Aguado Figueiras. Rúa Doutor Fernández de la Vega, segundo tramo, dona María Elizabeth Valente dos Santos. Rúa Doutor Fernández de la Vega, Alfombra Cantón de Boavista, don Alejandro Gavino Estévez Porto. Rúa Reveriano Soutullo, Alfombra Castiñeira, dona Rosa Sánchez Villar. Rúa Reveriano Soutullo, Alfombra As Monxas, dona María Martínez Vaqueiro. Rúa Reveriano Soutullo, a título póstumo, dona María Paz Alfaro Troncoso. E por último, pola Avenida da Constitución, Alfombra Xiralda, dona Rosa González Martínez. E agora, señoras e señores, de seguido, no nome de todos os alfombreiros agasallados e os que non están, pero que traballaron arreo esa noite, vai falar, toma a palabra, don Alejandro Estévez Porto. Señor alcalde, señoras e señores concellais, donas e cabaleiros, compañeiros medallistas. En nome de todos nós e en nome propio, moitas gracias a todos pola vosa presencia
neste acto tan importante que para nós e que dá remate ás festas do Corpus 2006. É un acto que nos enche de alegría a todos. É un acto e que recibimos estas medallas con muitísimo amor. Todos estamos un pouco emocionados, algúns casos moi especiales. Non quixera pasar por alto, pero un recordo moi especial para 3 persoas que nas últimas datas nos deixaron, como foron Pacita Alfaro Troncoso, Lolita Franco Outerelo e Marina Rodríguez Moure, que esta última estuvo con nós na nosa alfombra traballando hasta os 95 anos e falleceu fai moi poquinhas datas con 97 anos. Eu pídolle para estas 3 persoas tan encantadoras un forte aplauso. Falar do Corpus non é moi doado, non? É moi difícil explicar o que un sinte polo Corpus. Uns dicen que hai que nacer en Pontareas para sentir o Corpus. Eu digo que non fai falta nacer en Pontareas. O demostro na miña alfombra onde eu traballo, hai xente, a maioría, que non nace en Pontareas e sinte Pontareas e o Corpus como ningún. O estamos demostrando ano tras ano, todos os que traballamos nas alfombras. O sinto moito polos demais povos de Galicia, pero as alfombras de Pontareas son as máis bonitas, porque están feitas con moitísimo amor. Eu lembrome de cando comecei na calle de abaixo, xa que eu nací na calle de abaixo, e con 3 aniños, meus pais me levaron a facer o primer traballo. E o primer traballo foi botar serrín no medio dos adoquíns da carretera general. Eu lembrome daquel cruceiro que con tanto agarimo traballaba certa xente, como era Pepe Dinguilindín, como era Ferino e outros tantos, que o facían con moitísimo amor, con moitísimo cariño. Colocaban aquel fiuncho, pois Pepe Dinguilindín como estuvera facendo aqueles grandes pasteles que ele sempre fixo. Despois lembrome dunha persona como era Bernardo Troncoso Trigo, que sempre estaba ali para darlle o viño, os pimentiños para que a xente non decaíra, non? Porque daba moito traballo e levábanse moitas horas. Seguíamos subindo e nos dirixíamos á Rúa dos Ferreiros. Tivemos que subir por aquela costa empedrada que había entre a casa de Lola Trigo e a casa de Pedro Abalde e de Benjamín Iglesias. Na costa empedrada quedaba moito traballo, principalmente os da procesión. E chegábamos á Rúa dos Ferreiros e nos atopábamos a Pilarucha Pita, a Benedita Fontán, a Carmiña de Varillas, hoxe ten a seu neto que é o gran jefe daquela alfombra, deixou unha boa semente. O traballiño que levaba aquela xente para poder colocar as flores naqueles adoquíns, porque, se vos recordades, moitos non, pero a Rúa dos Ferreiros era de adoquíns. E daba moito traballo colocar, pero ao final aquela alfombra quedaba preciosa, unha auténtica maravilla. Continuamos e nos íbamos á Rúa da Castiñeira. E na Rúa da Castiñeira, pois, eu lembrome a Sara, a nai de Luís Palala, miña tía Rosa, que está aí, que tamén este ano recibiu a medalla. Me lembro tamén de Nélida, a muller de Paco San Cristán, e outros tantos. E, como non, a Joaquín Caracol, que era o que facía o dibuixo naquela alfombra. Eu lembrome de Joaquín Caracol, alá con unhas cordas, e enganchaba o dibuixo naquelas moreiras que había ali, que hoxe xa non existen. Aquilo era máis unha corredoira que outra cousa. Hoxe é unha rúa máis de Pontareas. Subíamos hacia a alfombra das monxas. Que traballiño levaba aquela xente, aquelas monxas? E levaba traballiño por unha cousa que nestes tempos non era ocurrido.
e era que tiñan que facer alfombra cos hábitos, non podían sacar os hábitos. Claro, moita delicadeza para non poder desfacer o que antes facían. Baixábamos pola calle Reveriano Soutullo, camiño da Xiralda. Non antes pasábamos por diante do Hotel da Primavera, Hotel Argentino e todas aquelas fincas que había por ali. Chegamos o que hoxe Rúa da Constitución. Ali lembrome da familia Carrera, no seu portal, na súa bodega, como preparaban as flores, como as conservaban, a Lidia de Don Enrique, Abel Valenzuela, que era un gran traballador naquela rúa, pero que antes de comenzar a facer alfombra sempre iba xunto de Fermín Eireos e dicía: Fermín, dame unha taciña de viño para coller forzas, senón non son capaz de facer alfombra. E Fermín Eireos, que era un home, un gran colaborador daquela calle, dáballe a Abel Valenzuela aquela taciña de viño. Ao final, aquela rúa quedaba moi bonita porque o artista era Nolo da Farmacia, que tiña moita paciencia porque era un home en medio de tantas mulleres, e as mulleres son moi boas, pero son moi teimosas. E é así, pero ao final non lo salía co seu. Bueno, nos íbamos para a Rúa do Oriente. Na Rúa do Oriente chegábamos ao portal de Don Mauricio Troncoso, que era onde se desfacía. No portal e no patio de Don Antonio Lago, ali se conservaba todo aquel material de abondo. Sempre foi unha calle un pouco especial porque se facía e se sigue facendo en 3 tramos, entonces, bueno, pois poñer un poquinho de acordo aquela xente, pois non era moi fácil, non? Pero ao final conseguíase e sempre queda esa alfombra tan preciosa que despois sempre axuda a estrechez da súa rúa para cando pasa a procesión e aquela chuvia de pétalos que tanto ten salido nos medios de comunicación. Chegamos á plaza e no primer tramo, que digamos que a jefa daquela alfombra era Conchito Agea, tiña a súa secretaria, que era unha gran muller, que era Noemia, a muller de o taxista de Pisco. Entonces nunca faltaba ningún detalle. Lémbrome de Ramón Gallego, que era o que facía o dibuixo, que por certo, daquela era todo en papel. Yo facía na súa zapatería que estaba no edificio de Mosquera, ali na plaza. Levaba o seu traballiño e, aparte, pois, moitos pontearanos colaboraban sin sabelo. E sin sabelo por qué? Porque os que levaban a arreglar os zapatos, aqueles zapatos facían unha función, que era colocalos en reciba aquel papel para que o papel non se retorcera. É dicir, que indirectamente moitísima xente colaboraba no corpus e non o sabía. Pero ao final Ramón Gallego salía coa súa e aquela alfombra resultaba maravillosa. Seguíamos a alfombra, digamos, grande da Plaza Maior, ali no portal da familia Pesqueiras, onde aquelas mans tan delicadas daquela xente facía aquelas delicias e facía aquela alfombra tan bonita. Eu ali lembrome de Luciano Doval, Lucianito Doval, que chama todo o mundo en Pontareas, e chamou moitísimo a atención porque ele traballaba no Banco Pastor e salía cada 2 por 3 uns días antes e miraba que andaba contando os pasos, para diante e para atrás. Tiña unha razón de ser. Naquela non había cintas métricas, había que medir por pasos. E o facía con moita firmeza, e con tanta firmeza facía que nunca fallaba, e salía aquela alfombra a medida e tan reluciente, que é unha auténtica preciosidade. De volta nos íbamos adiante da iglesia, que era a alfombra que facían daquela as nenas e os nenos da Acción Católica, e que a familia, digamos, Amalita Uterelo e algunhas máis colaboraban de abondo e aquela alfombra sempre quedaba ben, porque era a primeira que pisaba a procesión e nunca se fallaba. Dali cos nenos e nenas de Pontareas, para eles foi unha escola. E pouco a pouco foron xurdindo máis alfombras. Xurdiu o Baratillo, xurdiu a que está frente Pepe do Alto, xurdiu a nosa, que é moi reciente, Reveriano Soutullo Soidro máis, a Orotava, que tomou a frente da iglesia, e así sucesivamente. E así seguiremos luchando todos para que o corpus cada día sea moito mellor, cada día sea moito máis bonito. Temos a presencia de moitísima xente de Portugal. Os portugueses son moi delicados coa cultura, e é moi importante que a xente portuguesa
a mimemos, porque a súa presencia vai ser moi importante para nós, como foi moi importante que os medios de comunicación este ano se volcaran co Corpus de Ponteareas, que non fixeran o que fixeron o ano pasado, que nos esqueceron. E o Corpus de Ponteareas é moi importante, é moi bonito, faise con moitísimo amor, con moitísima delicadeza, dai que queden esas alfombras tan preciosas, ese tapiz, que dá unha pena que despois se teñen que desfacer, pero claro, o motivo é que ten que pasar o Señor por enriba das alfombras. Toda a xente que nos visita dicen, bueno, despois de tanto traballiño, isto ahora en 2 minutos se vai. Sí, pero ten un motivo, e o motivo ese. Eu non me quero estender máis, porque o meu non son os discursos. Metemos nun apuro, o señor alcalde díxome que tiña que falar eu, porque os demais que non querían, e ao final, pois, tocoume a min. Grazas a todos pola súa presencia, que dentro dun ano estemos todos aquí, e se pode haber alguén máis, pois tamén. Por iso e por todo lo demais, viva o Corpus e viva Ponteareas. E o ano que ven, evidentemente, temos que estar todos, porque buscando unha data, xa saben vostedes, que o costume das alfombras do Corpus pérdese nos tempos, buscando unha data, apareceu nun escrito que hai 150 anos que principiaron, e eses 150 anos vanse celebrar o ano que ven, precisamente, no 2007. Vaise dirixir a continuación a todos os presentes neste acto de homenaxe aos alfombreiros ponteareás o alcalde Salvador González Solla. Ben, queridos medallistas, alfombreiros todos, compañeiros de Corporación Municipal, señoras e señores, este acto anual de entrega das medallas do Corpus Christi resulta sempre unha cita entrañable, pois ofrécenos a oportunidade do encontro amigable entre os veciños de Ponteareas e de rescatar do anonimato aos verdadeiros artífices da nosa festa do Corpus Christi, desta festa que todos sentimos íntimamente como esa emeigante cita que por unhas xornadas remove o noso espírito e transforma a nosa vila. Estas medallas que hoxe vos entregamos queren expresar de xeito oficial a débeda de gratuitidade que todos os cidadáns de Ponteareas temos cos nosos alfombreiros, cos nosos veciños que ao longo de moitos anos, coa súa constante dedicación á confección dos alfombrados florais, teñen contribuído, como poucos, a forxear o carácter e a identidade do noso pobo e polo que teñen dado tanta sona a Ponteareas. A celebración de onte voltou a reunir na nosa vila a innumerables visitantes que se achegaron ata Ponteareas atraídos pola singular engado das nosas alfombras de foras que posúen a capacidade de reunir na nosa localidade a tantas e tantas persoas sorprendidas porque dun facto de humildes materiais da natureza como son o mirto e a mimosa, os pampullos e as hortensias, as espadanas ou a carriza, as nosas xentes, os nosos alfombreiros, sodes capaces de construir unha auténtica obra de arte. Unha creación froito do traballo artesanal, da singular capacidade artística, da especial sabiduría que ao longo dos séculos as xentes de Ponteareas teñense transmitido de xeneración en xeneración, convertindo a nosa vila por unhas horas no expoñente sin par da cultura popular de Galicia nunha expresión requintada do patrimonio inmaterial da nosa terra. A pasada semana, o pregoeiro do Corpus deste ano, o noso benquerido e amigo José Teixeira, dicía no seu pregón que no Corpus todos somos necesarios. A contribución
ata máis sinxela e pequena, dos veciños que traballan no proceso da elaboración dos nosos alfombrados, resulta precisa e é de agradecer. Así pois, é neste labor colectivo no que tantos e tantos alfombreiros traballan cada ano, onde todos os veciños de Pontareas e todas as xentes que se achegan ata esta vila nestas datas, temos unha lección de profunda sabiduría que reclama a nosa atención, que nos urxe, que nos implica, que aporta unha mensaxe que nos leva á reflexión persoal e colectiva. Pois hoxe non estamos neste acto únicamente para gabar a beleza das alfombras que onte encheron as nosas prazas e rúas, para amosar a nosa satisfacción pola capacidade creativa e artística dos nosos alfombreiros, que seguen sorprendéndonos a todos, ou para reafirmar que a tradición alfombreira de Pontareas segue sendo referente na nosa terra. Hoxe honramos a estes alfombreiros que ao longo de tantos e tantos anos teñen traballando anónimamente nos seus respectivos portais, desfollando horas e horas, nas rúas estendendo mimosa, mirto e flor, polos carreiros rebuscando material para a alfombra da súa rúa. Un traballo esforzado, cheo de ilusión, pero tamén de tesón e de empeño, realizado de xeito anónimo e completamente altruísta por amor ao Santísimo Sacramento, pola súa querencia nesta festa, polo seu agarimo cara a Pontarea e as súas tradicións. Hoxe, permitídeme unha especial lembranza para todos os alfombreiros que xa non están connosco, e lembrar con especial agarimo a doña María Paz Alfaro Troncoso, Pacita, a quen este ano os seus compañeiros e amigos alfombreiros da Rúa Reveriano Soutullo quixeron concederlle a medalla do Corpus a título póstumo. Velaí a grande lección que todos vós, ben queridos alfombreiros, nos dades cada ano. Vós sodes os custodios do cerne de Pontareas, dos nosos sinais de identidade, pero tamén sodes unha lección de como acadar unha meta, de como traballar un proxecto común por enriba das diferencias, como lograr manter acesa unha ilusión conxunta, na vosa fe, na vosa dedicación ao Corpus, no voso esforzo altruísta e xeneroso, temos todos, comenzando polos que desempeñamos responsabilidades políticas e sociais, unha permanente elección, unha constante chamada á responsabilidade, a non desfalecer no traballo e a superar as dificultades. Contemplando as vosas alfombras, o voso traballo, a vosa capacidade creativa, reafirmamos todos o noso convencemento de que gracias a cidadáns como vós, Pontareas ten capacidade de futuro, ten capacidade para asumir os retos destes tempos do progreso, do benestar, do desenvolvemento. Gracias, queridos alfombreiros. Gracias tamén aos nosos irmáns da Orotava que, como verdadeiros pontareáns, nestes días teñen compartido con nós a súa tradición alfombreira, amosándonos nunha nova oportunidade o alto valor da amistade entre as persoas e a irmandade entre os povos. A partir de agora, novos retos nos agardan no vindeiro ano, no ano que se van a cumprir os 150 anos da primeira cita documentada das nosas alfombras de flores. Dende agora, emprazovos para preparar este gran acontecemento que de novo manifestará a potencialidade das nosas tradicións, do noso corpus e das xentes de Pontareas. Meu agradecemento a todos ustedes pola súa presencia e asistencia a este acto que patentiza que o noso corpus segue vivo e estou seguro que seguirá vivo sempre. Moitas gracias. Bueno, pois chegados prácticamente ao final deste acto senlleiro dun día moi ponteareán,
Non rematamos, senón que isto vai seguir un chisquiño. Agradecerlles que estean, que se queden, porque temos un chisquiño de música. Lembrarlles que, como hoxe é un día importante para os da casa, vai haber unha actuación do grupo Cempés de música folk, que agardo lles vai gustar a todos, e despois teremos tamén verbena. Pois facemos de seguido, se lles parece ben, un pequeno descanso e de contado voltamos para escoitar a música interpretada pola banda Xuvenil de Xinzo. Decirlles únicamente un segundiño nada máis que a banda de música Xuvenil de Xinzo quera dedicarlle este concerto a un músico da banda de música La Artística de Monóvar, Alacante, que xa saben vostedes que están irmanados, que non hai moitas datas que fixeron un encontro musical entre ambas as dúas. Este membro da banda de música La Artística de Monóvar, Alacante, finou no día de onte, así que o concerto vai dedicado a Antonio de Monóvar.